Hola, soy Chus, soy la presidenta de SDA Gaiola, un equipo de fútbol sala, y este club surgió para fomentar la igualdad en el deporte. Pues para mí, fomentar la igualdad en el deporte significa que podamos tener los mismos derechos, al igual que tenemos las mismas obligaciones, y poder disfrutar de esta disciplina, en concreto del fútbol sala o cualquier otro deporte, con las mismas igualdades que puede tener, pues en este caso el género masculino. Bueno, me llamo Estela, ya llevo yo creo que lustros aquí en la Gaiola, llevo toda la vida casi, una vez empecé aquí ya, para mí fue una familia, aprendí lo que es el fútbol sala de verdad, lo que es el compañerismo, el equipo. Y yo creo que damos una cobertura no solo deportiva, de formación deportiva, sino de formación personal, de principios, valores, de igualdad en el deporte, que es lo que estamos buscando siempre. Y nada, la vinculación con el mundo deportivo empezó como un hobby, y con el tiempo uno se da cuenta de que no tenemos las mismas posibilidades que los chicos que ya siempre han jugado y siempre han tenido competiciones, y sobre todo no teníamos un apoyo ni institucional ni deportivo. Bueno, eu son Ana de la Fuente, franqueira. O meu cargo nestos momentos é vicepresidenta no Club Atlético Fátima, e desde o 2016 empezamos a ter neste club directivas, mulleres directivas. Empezamos, bueno, pois un pouco cando se rompeu o Ciudad de Santiago no 2009, recuperamos o nome e o club do Atlético Fátima, o que sería o club que nós sempre quixemos, un club de barrio, un club que axudaba aos rapaces a practicar deporte, que era a intención co que se fundou o club. Non había un afán nin de gañar dineiro, nin de ser os primeiros en ningunha competición, simplemente que os rapaces viñeran, tuveran un espacio de xogo donde non estuveran na calle, porque fai moitos anos este barrio non é o barrio divino que é agora. No club, un pouco apoiando así máis, entramos bastantes nais o ano pasado polo tema COVID. Dende o Concello se nos pediu un apoio para os equipos cada fin de semana para poder abrir os campos, que poideran entrar alo menos un pai ou nai, tivemos que axudar. Entón aí sí que é certo que se viu en maior medida a presencia da muller no clube, porque as nais enseguida se presentaron voluntarias. Eu creo que neste club é un club entrañable, somos unha gran familia. Aquí conviven neste momento nenos e nenas, poucas nenas, que é a nosa ambición conseguir facer, volver a facer un equipo femenino. E entón animar as nais, pais e as familias a que se acheguen por aquí e que nos traigan nenas pa xogar e poder facer este equipo, que sería unha ilusión moi grande, sobre todo do presi. Sería bo, encantaríanos ter un equipo de nenas de categoría que fose, e de aí empezar a darlle a forza que ten agora o fútbol femenino, porque de feito están tratando de darlle a importancia que realmente ten, incluso profesionalizalo. Sí, he tenido que pelear mucho porque desde pequeña pues me he encontrado con muchas trabas. Desde el primer año que con 5 o 6 años entraba en un equipo y había una norma que prohibía a las niñas jugar con los niños, hasta pues todos esos estereotipos que están instalados en la sociedad, que la mujer, pues, que el fútbol no es para chicas, el vivir y el convivir diariamente con que estás en desigualdad, que no tienes las mismas oportunidades, que no puedes soñar con ser futbolista porque eres mujer. Vendo a evolución de outros deportistas e de outros deportes, digamos que ás mulleres, ás rapazas, pois daquela lles costaba moito, aínda tiñan que loitar contra moitos estereotipos machistas, nos pabillóns, nos campos de fútbol, aínda se escoitaba aquelo de bah, que van xogar as mulleres ao fútbol si non moven o balón dous pasos, ou que si son macholas ou marimachos, e todas aquelas tonterías que se escoitaban. E que, bueno, aínda, por desgraza, hoxe, aínda hai algúns comportamentos a erradicar. Ti viñas por aquí un día de semana, todo eran papás, ou os irmáns maiores que viñan cos irmáns pequenos, ahora xa somos casi casi máis nais que pais. Xa temos unha maioría, xa opinamos máis, xa ves as mulleres moito máis metidas no fútbol, opinando, que entenden de fútbol, porque ti ahora mismo aínda vas aos campos e berras algo e che din, cala, cala, que ti eres muller, sabes? Eso aínda se oi, pero bueno, menos. Xa me imagino. Claro, por ser muller, aínda que avanzáramos moitísimo e aínda que sepamos que avanzamos moitísimo e aínda que sepamos que as mulleres podemos participar de todo e formar parte de todo, a realidade é que na sociedade sigue habendo un pensamento que está arraigado e hai un pensamento arraigado de que a muller no fútbol, por exemplo, ou no deporte, pois ten un espazo e o home ten outro. E se no, hai que simplemente mirar o que crea o fútbol masculino e o que crea o fútbol femenino, o sea, o fútbol de primeira división e así, no? Tanto a audiencia como o espectáculo, como o que gañan, todo é desigual. Gracias a Dios se oi menos, nos aceptan ben, non temos así ningún problema, as nenas empezan a vir a xogar ao fútbol, nestas categorías comparten hasta normalmente infantiles, cadetes xogan xuntos cos nenos, non hai ningún problema, hai igualdade, usan os mismos vestuarios, eles non teñen ese complejo de separación á hora de salir ao campo, á hora de cambiarse, á hora de vir a entrenar, eles están máis involucrados en que unha nena xogue con eles ao fútbol, non lle extraña tanto como a lo mellor a personas máis maiores. Entón, é unha idea que aínda que sabemos que as mulleres poden xogar ao fútbol ou a participar en calquer deporte, sigue, queiramos ou non, hai aí un prexuizo e supoño que isto tamén é o que está dificultando que haya pois máis número de participación femenina en fútbol e en outros deportes. Sí, a nivel deportivo, desde que empecé siempre tuve problemas porque en el mundo en el que yo me muevo, en el atletismo, siempre hubo más premios a los hombres que a las mujeres. En principio era porque lo que te decían era porque había menos mujeres compitiendo. Yo si voy a entrenar de noche procuro estar dentro de la ciudad entrenando, no me voy por el monte ni me voy a sitios que estén oscuros, eso es un problema también. Y por lo demás, luego, pues nada, ahora en mi deporte ya avanzó mucho, estamos muy igualados. Yo no fui a una olimpiada, a una no, a dos olimpiadas por ser mujer, a pesar de tener la mínima, porque las mujeres no las llevaron. Fue la Olimpiada de Seúl y la de Barcelona. Es de valorar que una persona que no fue a unas Olimpiadas, en vez de rendirse, siguiera adelante como siguió ella, luchando por todas nosotras para verse reflejada a lo mejor ahora en una niña que puede ir a las Olimpiadas, que ella no pudiera en su día, y verlo como si fuera un logro de ella, porque al final sí que es un logro de todas estas personas que no pudieron ir por ciertas razones discriminativas, sexo, orientación sexual o raza. No te queda otra que seguir luchando y empoderando mujeres para que ellas no vivan lo que yo viví, porque yo también tengo una hija y porque nunca quise que viviera lo que viví yo, porque al fin y al cabo somos todos iguales y tenemos todos los mismos derechos. Y yo creo que ahora, hombre, Dimos muchos pasos, pero hay que seguir dando muchos. Vosotros también tenéis que darlos, yo también, pero vosotros también tenéis que darlos, y para las que vengan detrás. Pois para mí o balonmán é unha parte moi importante, evidentemente, pois confianza, porque cando metes un bo gol dices ti, bueno, que ben. Tamén esas relacións coas compañeiras son moi importantes, realmente creo que axudan moito na túa vida en xeral. Entrenamos sempre as rapazas soas ata este ano que non conseguimos xuntar o suficiente número de persoas para facer un equipo femenino. Entón comezamos a adestrar cos rapaces, pois sí, impotencia de pois non poder competir porque únicamente estamos adestrando. A min evidentemente gustaríame competir, claro. O problema é ese, que sento impotencia con a miña compañeira porque, claro, querer xogar e non poder porque non somos suficientes, pois fastidia, evidentemente. Aquí vese que están adestrando cos compañeiros de sexo masculino sin problema ningún tipo, están metendo goles, están defendendo, non hai ningún problema. O sea que eu creo que eso demostra que na competición poderían facer perfectamente igual, sin máis. O problema é que dende a federación creo que non se pode, non se pode. Basicamente os regulamentos non deixan xogar mixto. Yo he visto un cambio en todos los deportes. Uno sí que va más deprisa en nuestro deporte, que en 2 o 3 años ha habido cambio en los conjuntos mixtos, en la implicación en la creación de copas masculinas que antes no había, faltan las ligas iberdrolas, que no se puede todavía a nivel masculino, pero creo que se va a conseguir, porque hay un grupo de padres de estos masculinos que están haciendo mucha fuerza, también tienen el apoyo de todos los clubes de España y de muchas entrenadoras, y en gimnasia rítmica sí que ha habido ese cambio. En otros no estoy tan metida, yo sí que sigo mucho las especialidades, como digo yo, las más artísticas, patinaje, gimnasia acrobática, bueno, acrobática sí que tiene las dos modalidades, así más mixtas y eso, pero sí que en este tipo de modalidades hay cambios. 8, final, y subo, venga, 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 fuerte, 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 fuerte. Depende da sociedade que demande eso, que facer temas de presión de cara a quen regula o deporte, pois que tome medidas no asunto, e aparte, bueno, pois aí pois que as mulleres queiran e os homes queiran, o sea, non hai máis historia. Ao final é practicar unha actividade, chámese balonmán, fútbol ou o que sea, cada un cas súas capacidades e encaixalo no nivel que teña, independientemente do sexo que teñamos. Bueno, nuestra modalidad, sobre todo, donde hubo un cambio es en 2021, que se pudo hacer con los conjuntos mixtos, pero anteriormente no. Entonces sí que se puede hacer ese cambio en todos los deportes, en modalidades artísticas más aún, sí que se ve, y además beneficia al deporte en general. Pois siguen adestrando de cara a ver si para o ano temos opción a montar un equipo pois con elas, porque a normativa non nos permite outra cousa. Buscar máis rapazas é o único que podemos facer, realmente, o único que queda. Yo creo que la diferencia la creamos nosotros. Creo que a día de hoy es complicado en determinadas edades que se puedan hacer equipos mixtos, pero por la diferencia que nosotros estamos creando, no porque no sea posible. Son monitora de ocio e tempo libre na Asociación Aspas de Santiago de Compostela e levo 3 anos aquí, bueno, traballando en Aspas e tamén colaborando man a man cos monitores de deporte. Traballamos con discapacidade intelectual e os beneficios do deporte para as persoas, igual que para calquera outra persoa sen discapacidade, o deporte é beneficioso para calquera persoa. Actualmente facemos atletismo, fútbol, baloncesto e actividades eco, que son exercicios de psicomotricidade. Antiguamente facíamos tamén natación, baile e golf, pero a raíz da pandemia todas as actividades se cancelaron e a día de hoxe, pois, por agora solo se reactivaron estas actividades deportivas. E a importancia de practicalo, por exemplo, nun pabellón comunitario en vez de no centro, que tamén teríamos posibilidade, pois a participación comunitaria, sobre todo. E falando de igualdade entre persoas con discapacidade e persoas sin discapacidade, pois obviamente aí hai un, non sei como chamarlle, unha diferenza en que pois seguimos estando aislados, seguimos estando xa un pouco apartados da comunidade. Hola. Para min o ideal sería pois poder adaptarnos ou que as actividades comunitarias se adaptaran de algunha maneira a todos os tipos de persoas. Entón, poder participar tamén máis nas actividades deportivas comunitarias nos gustaría moito. Bueno, yo creo que en primer lugar tiene que cambiar la educación en el seno familiar, porque la discriminación empieza por ahí ya. Yo creo que se dieron pasos grandes, pero es cierto que en determinadas disciplinas todavía es complicado, sobre todo por la falta de visibilidad. No hay, a lo mejor hay muchas disciplinas que no se conocen porque no se les ha dado visibilidad. Pois tiñan que meter un pouco os cobados para facerse un oco na actualidade, pero sí que costaba pois falar da primeira feminina de baloncesto. Empezou a despuntar tamén logo, lembro, o Fune, o Funeraria Apóstol de fútbol sala, con Moncho Blanco dirixindo aquel grupo de rapazas na que xa había unha tal Vero Boquete. Entón, bueno, pois sí que lles costaba, non?, facerse un oquiño na actualidade, tanto na radio como noutros medios, como nos xornais e demais, sí. Encaminamos a las niñas a determinados deportes y entonces ya las condicionamos. Cuando una niña quiere irse a otro deporte, es vista como algo raro. Pero al igual que en el deporte masculino, alguien quiere ser como ese jugador estrella, ¿no?, que todo el mundo ve, que todo el mundo aplaude, cuando tú tienes un referente femenino también te impulsa a querer llegar ahí, ¿no? Existen eses referentes, pero que non se dan a coñecer moito. Creo que ese é o principal problema, porque, por exemplo, creo que Carmen Martín a coñece a xente que xoga ao balonmán, ninguén máis. Afortunadamente, e tamén coido que a día de hoxe pois xa empezan a coller o protagonismo que merecen, non? Pois aí están os éxitos pois, do Barça feminino ou de deportistas a nivel individual, pois bueno, como Vero, que sigue, pois mira, ahora está no Milán, nada máis e nada menos, logo de dar tantas voltas polo mundo, e de moitas outras deportistas, pois Blanca Millán no básquet, ahora Fátima Cano no golf. Ahora hace falta que las mujeres queramos estar ahí arriba entrenando hombres o mujeres, ganando a hombres y a mujeres o dirigiendo a hombres y a mujeres. Eso es lo importante. Yo creo que hay que tratar de trabajar hacia ese lado. O sea que eu penso que hai referentes para poder, para que as rapazas de Compostela e comarca poidan ver que bueno, pois si eles puideron. Deixade que vos diga unha cousa. Nunca é tarde para alcanzar un soño, para descubrir novos valores, eliminar prexuízos e atopar outra familia. Ao outro lado do cristal descubres outra vida. Entras, éncheste de forza, reconstrúeste e sínteste libre. Agora esa es ti. Este é o teu momento, o teu espazo e a túa nova vida. Eu chámome Irene, empecé en esto do judo pois bastante tarde, con 41 anos. Pois empecei porque tiña que estar esperando 2 horas por as miñas fillas, e entón, xunto con outra nai, pois animámonos a entrar nas clases de judo. E, bueno, Javi estuvo aí, o meu sensei, Javier Rial, estuvo aí animando, e hasta que cheguei a cinturón negro e fixen o curso de monitor e actualmente estou impartindo clases no Compostela Judo Club. Pois a min paréceme que o judo é un deporte moi completo e que transmite un montón de valores moi importantes e que ademais axúdante no día a día e na túa vida diaria, porque ao final é un traballo en equipo, aprendes un montón a cooperar coa xente, transmíteche unhos valores moi importantes. A mí, por exemplo, axúdame un montón facer combates con chicos, con rapaces, porque fan un judo distinto e non sei, a ver, todo o mundo fai judo distinto, pero a min gústame ir con xente. O sea, a mí me gusta. Paréceme que unha das cousas boas desto é que non hai ningunha diferencia entre homes e mulleres, e que tanto homes son moi bos como mulleres moi boas aquí, e que aprendemos uns dos outros moitísimo. E que non hai necesidade de separar. E non hai necesidade de separar para nada porque non hai ningunha diferencia. E a min o judo cambioume a maneira de ver a vida e axudoume en moitas cousas, porque agora os meus problemas enfócoos dende diferentes puntos de vista que igual antes de practicar este deporte non era capaz de ver. A min paréceme tamén un valor moi importante que transmite o judo é a igualdade, e que ao final dá igual que sexas home ou muller, que ti podes practicalo sen ningún problema. E paréceme que os equipos mixtos só enriquecen a mellorar como deportista e como persoa tamén. Venga, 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 tira, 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 venga, Vera, venga, Vera, venga, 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 Vera, sigue, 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 sigue. ¿Entendemos el juego? Sí. Sí. Venga, va. Pois a sociedade avanzou nese eido tamén, afortunadamente, en canto a recoñecer pois o esforzo e o traballo que se fixo en clubes ou a nivel individual moitas deportistas, tendo que traballar seguramente o doble ou o triple que un rapaz, pois, pero bueno, conforme foron acadando os éxitos, pois todo o mundo se foi dando de conta, oye, pois hai que axudar tamén, na xusta medida, as rapazas ou os equipos femininos dos clubes para que poidan pois ter esa cuota de protagonismo, e que se unha rapaza de 5 ou 6 anos lle di a mamá ou a papá que quere xogar ao fútbol, pois que teña todas as facilidades como cando lle di o rapaz de 5 ou 6 anos, non? Yo creo que en estos deportes sempre se gana, que sea como sea, siempre sacas algo positivo tanto en la vida profesional como en tu vida personal. Pois ao mellor sí que che axuda a empoderarte no sentido de que, non sei, chegas aquí e dis ti, pois estou facendo algo que eu non sabía que podía facer e Jugar un deporte con tus compañeras sempre es algo positivo. Que se animen, que hasta cadetes poden xogar xuntos e os nenos non teñen esas distincións, e que as nais que están metidas nesto pois que aporten algo ás directivas e que empecen a participar nun deporte que sempre ou casi sempre foi moi definido como un deporte de homes. Penso que aínda hai camiño por percorrer, non? E aínda, pois, como pasa na sociedade tamén, por desgracia todavía, chega a haber comportamentos machistas, de desigualdade e de non tratar a todos por igual. Eso tense que acabar. As mulleres temos que opinar e, bueno, disfrutar dun deporte que nos gusta, inda que non seamos homes. No existen juegos de niños y de niñas, desde pequeñitos hai que educarlos así, si no, no tiene sentido. Son esas pequenas cousas nas que aínda temos que dar eses pasiños máis que faltan para que a igualdade sexa efectiva de 100%. También tiene que cambiar la mentalidad de la mujer y para eso tenemos que formar niñas que quieran llegar arriba, que quieran entrenar en igualdad, que quieran trabajar en igualdad. Para ello tienen que esforzarse y tratar de conseguirlo, ellos tienen que cambiar. O sea, é un sitio máis, non é unha ferramenta, o sea, non por facer deporte imos a ser menos machistas ou menos homófobos ou menos racistas, senón que é un sitio onde podemos practicar a ser máis, como se di, máis tolerantes en xeral. El sacrificio, el esfuerzo, todo es muy importante. Sobre todo el trabajo personal en estas modalidades es muy importante. Tienes que tener capacidad, calidad, disciplina y soñar. Y elijas el deporte que elijas, siempre hay donde poder practicarlo. Y si no lo hay, que creen un club, que es lo que hicimos nosotros, para pelear por eso, sea en la disciplina que sea. Y quién sabe, a lo mejor algún día pues son ellas las que están en la tele firmando autógrafos a niñas pequeñas y saliendo en la tele y recibiendo un balón de oro. No sé, nunca se sabe. Pois que o importante é que dentro do deporte traballes pois a igualdade. Pero yo creo que sí que las instituciones y la prensa y todos estos organismos están poniendo un poco de su parte para que esto no sea solo una lucha nuestra, sino una lucha de todos.